Cantos títulos ten o Celta? Non gravedes. Non gravedes isto. Non gravedes isto. Que despois a min, claro, teño que sacar comunicados a unha da mañán porque me fan hate. Cantos títulos ten o Celta? Un, vale o trofeo Quinocho? 7 ou ningún? A ver, en principio... Non empeces coa merda que empezan eles de bueno, porque... No. Non seas políticamente correcto. No. Eu digo o que eu entendo. O que entenderan os guionistas do programa é o seu problema. Logo estamos de acordo, pero se falamos de títulos, falamos de títulos de verdad. Vale, contesta a ti. Ou falamos do cuarto título pola Copa. Contesta a ti, que Rodrigo non se quere mollar. Contesta a ti. É que chamarlle título a... Sabes o que pasa, non? Que ese famoso título o levantou o que foi tamén compañeiro mío no staff como segundo adestrador, foi capitán do Celta e en Albacete eu un día lle dixen ti vas a acabar na Coruña comigo. E aconteceu que foi o señor Francisco Noguerol. E Noguerol estaba na plantilla da Copa Intertoto. Pois queremos a Noguerol, entonces. Perdonámoslle. Entonces que dámoslle por bo. Espera. Ti estás esperando a oferta do Celta B ou ao Celta? Eu non, Noguerol, Quer dicir, Noguerol non era nin medio consciente do que había pois a 153, 57 kilómetros de onde estaba. E o fixen eu consciente. Aquí moito esquivar a pregunta, pero ninguén contestou. Vou contestar eu. Que político. A ver, das opcións Vale, bueno, pues aquí eu puse ningún. Ningún.